Aínda que o torneo este ano non chegou a celebrarse debido á crise da Covid-19, a organización do Campeonato de Fútbol Base para as categorías Benxamín e Alevín logrou recadar igualmente a través da venda de rifas para o sorteo de lotes de regalos donados por diferentes casas comerciais e empresas da comarca, e tamén camisetas asinadas por futbolistas de equipos que militan en primeira e segunda división, uns 2.066 euros. Unha cantidade que xa foi ingresada na conta da Fundación Aladina, que presta o seu apoio a nenos e mozos enfermos de cancro. Está claro que todo o que sea poder aportar algo para a Fundación sempre é ben recibido. Está claro de que a non poder facer o torneo 2.066 euros solo con rifas, pois creo que se pode considerar como unha boa cantidade. Dende a organización do torneo cun marcado carácter solidario, xa traballan na vindeira edición, coas dúbidas aínda do lugar no que vai a celebrarse. Todo apunta a que podería repetir Rianxo pola implicación do Concello, pero tamén dependerá en boa medida do número de empresas colaboradoras que decidan implicarse no proxecto. Os 2 anos que se fixo en Rianxo, co Concello de Rianxo, todo foi parabéns, doi as gracias ao alcalde Adolfo Muiños, a Tito, o concelleiro, a Roldeiro, o técnico de deporte, pero que hai que mirar porque, ainda que teña esa implicación en este caso do Concello de Rianxo, a verdade que a nivel de empresas de Rianxo non podría facelo. Se eu non buscase empresas propias que me patrocinan aquí mesmo da Pola, de Boiro, xentes que están fai moitos anos comigo e que veñen a donde vaya co torneo, non podría facelo.